Bruxelas lanza un plan de 3.000 millóns para salvar e impulsar o automóvil europeo. Con estas axudas búscase brindar ao sector e impulsar o coche eléctrico. O futuro é incerto para o mundo do motor e dende a Unión Europea trabállase para dar garantías e salvar o sector. Para iso, Bruxelas lanza un plan de 3.000 millóns de euros no que se inclúen medidas como flexibilizar a normativa de emisións e armonizar os incentivos de compra de vehículos eléctricos. Sobre todo estáse un pouco dando axuda ao que é a automoción en Europa, fabricación no propio terreno europeo, en baterías aquí para pois non acceder ao gigante asiático, por exemplo, non? Que lle están tamén poñendo aranceles. Un pouco trátase de protexer a automoción europea porque son moitos postos de traballo e é un sector moi importante. De aí sinala a necesidade de potencialo e impulsalo. Están un pouco pospoñendo esas famosas multas que habría que terían que empezar este ano no 2025 polas emisións de CO2, van a pospoñela 3 anos, pero bueno, sempre de cara a esa axenda de 2030-2035 de proceder ao 100% da electrificación. Proceso de electrificación do vehículo que se persegue, pero que polo momento, polo menos na comarca e en Galicia. Vai lento, lógicamente estás empezando cada vez a ver máis, o que nos demandamos é de que debería de haber moitísimos máis, sobre todo a estas alturas, vai lento, pero bueno, hai axudas para os postes de recarga no plan MOVES que se contemplan tamén, e bueno, pouco a pouco vamos facendo camiño. A Comisión Europea está a valorar a opción de dar un revulsivo á implantación de puntos de recarga en chan comunitario con máis de 570 millóns de euros destinados ao despregue de infraestrutura e de combustibles alternativos.